Ben, portanto, xa fixemos este punto 6, definir os diferentes níveis con información diferente, usando o visualizador de niveis e o administrador de niveis. E agora vamos a modificar a información que hai neses niveis con editar, seleccionar según atributo e con cambiar atributos de elementos que ten o icono do paleta de pintor. Ben, entón vamos recordar como se abría o visualizador de niveis e o administrador de niveis. Vamos a recordar un poquinho como definir eses niveis e vamos a modificarlos, a información que hai neles. Entón vamos a abrir onde tiñamos isto, vemos que non se ve o visualizador de niveis. Para activalo, pois vamos aquí, damos clic, xa aparece aquí. Ben, e vemos que queda un nivel que é o nivel 7 por definir, non? Entón podemos ou ben desactivar un por un, ou ben darlle ao botón dereito e desactivar todos desactivados. E agora activamos o nivel 7 para verlo. Facemos un zoom, a ver que é. Vemos que é toponimia. Toponimia xa temos definida noutro lugar. Vamos a ver se nos equivocamos. Non, ben, hai toponimia en dúas capas, non? Entón, igual, o que nos interesa é tela toda xunta. E así eliminamos este nivel 7. Temos menos niveis, mellor para traballar. Non fan falta. Entón, como facemos iso, non? Ben, o primeiro, voulle poñer o nome de toponimia 2 a este nivel. Entón, botón dereito sobre visualizador de niveis e abro o administrador de niveis, non? Como facíamos antes. Nivel 7, voulle chamar toponimia 2. Vale. Toponimia 2. Aí está. Ben, cerro. Ben, agora vou pasar a información que hai en toponimia para toponimia 2. Entón, vamos ver que hai en toponimia. En toponimia hai toponimia e ademais de toponimia hai aquí isto tamén. Isto vou no deixar aquí. Non sei o que é, vou no deixar aquí. E o único que vou pasar é a toponimia, para toponimia 2. De acordo? Entón, como selecciono únicamente a toponimia? Pois vou a editar e a seleccionar según atributos. Ben, o que vamos a seleccionar é texto. Entón, buscamos e seleccionamos texto. O nivel donde vamos buscar este texto é en toponimia 2. Entón seleccionamos o nivel ou os niveis que nos interesan. Ben, con seleccionar texto, e como neste nivel toponimia 2 só hai texto e líneas, pois xa estamos dicíndolle ao programa ou dándolle ao programa elementos suficientes para diferenciar o que nos interesa, a toponimia, do que non nos interesa. Se houvese texto que quixéramos descartar, pois, por exemplo, porque estivese noutra cor diferente ou porque tivese un grosor diferente, o que fose, pois indicaríamos elementos que lle permitisen ao programa diferenciar o que queremos do que non queremos. Aquí simplemente, dicíndolle que o que queremos é texto, pois xa estamos descartando as líneas. Entonces, vamos a comenzar. Facemos un zoom e vemos que isto non mudou en absoluto. É dicir, non nos seleccionou. Entón, algo fixemos mal. Que é o que fixemos mal? Pois que lle dixemos que buscase texto en toponimia 2. E nós o que queremos é buscar texto en toponimia. Ben,
xa fixemos algo mal, que foi poñer dous nomes a dous niveis que queremos diferenciar e que nos resultan confusos, non? Era mellor chamarlle de outra maneira a toponimia 2. Ben, en todo caso, como xa sabemos o que queremos, pois modificamos. O que queremos é que busques texto en toponimia, que é a capa na que estamos. A capa na que temos toponimia e outros elementos que son líneas que non son texto. Vale. Vamos a comenzar e ahora sí que vemos que xa seleccionou o que nos interesa. Ben, como xa temos seleccionado, aquí podemos cerrar isto. Ben. Entón, agora o que vamos facer é pasar este texto de toponimia para toponimia 2. Entón, para eso utilizamos a paleta de pintor. Damoslle a paleta de pintor, que é cambiar atributos de elemento. E aquí vamos a seleccionar primeiro que queremos modificar do elemento que temos seleccionado, neste caso texto, non? O que queremos é cambiar a cor, non. Cambiar o estilo, non. O grosor, non. O que queremos é mandalo para outro nivel. Entón seleccionamos nivel. Si, bueno, seleccionamos nivel, damos de aquí e queremos mandalo para toponimia 2. Moi ben. Clicamos fora e xa desapareceu. Iso quere dicir que o mandou para toponimia 2. Vamos comprobalo. Efectivamente, aquí está o texto aínda resaltado, aínda destacado aquel texto que seleccionamos, que estaba en toponimia e que pasamos ahora para toponimia 2, para este nivel. Se quixéramos modificar calquera outra cousa, pois se queremos modificar texto, pois temos que ir á ferramenta de texto tamén. Tamaño de letra ou tipo de letra. Teríamos que seleccionalo, como está aquí, como fixemos antes, ou directamente, co punteiro, podemos seleccionalo, echamos fora, se quero seleccionar isto e modificalo, pois vou aquí, vamos a, e damoslle a, por exemplo, aquí, que é cambiar atributos de texto, non? Entonces, daríamos yo cambiar, por exemplo, tipo de letra, de Arial a Berlin Sans FB. Damoslle. Se non queremos modificar nada máis que eso, desactivamos o resto de elementos e pinchamos fora e vemos que cambiou o tipo de letra. Ahora doy a control Z para volver a como estaba ao principio, non? Bueno, tamén sobre texto, bueno, se queremos modificar outro atributo do texto, seleccionaríamos, por exemplo, co punteiro o texto que queremos modificar, editar texto, e ahora modificaríamos, pois podemos poñer, por exemplo, ría de Vigo. Clico fora, xa está. Doy a control Z porque a ría é de Pontevedra e non me funciona, vale. Pues nada, vamos a editar texto, volvo a seleccionar ría de ben. Vamos a activar todo.